É a segunda vez que falta pasantía de inglés no que va de mes, choro. A próxima meus pais mátanme. Pasantía? Vaya coñazo. Ti ri, pero dígoche que este mes me descontan a factura da academia da paga. E como suspendo o listening do martes, a herdanza. Todo isto é culpa túa. Se non me pasaras esa notiña tan misteriosa... Se non te pasara, agora mesmo terías o cerebro seco como a pasa. Por que mo pasaches a min? Se sabes que non aguanto, tiña gracia. Gracias, tola. Non sexas cruel. Que ademais, ningún chiste voso se conta dúas veces. E tío sabes que é o irmão pequeno. Pero calade xa, non? Pois cala que polo menos non temos ao generalísimo vigilando. Sí, buf, ese sí que dá medo. Non che quitaba os ollos del rimo, tío. Xa bastante medo me dá estar aquí co colexio vacío para que por riba poñas imaxes na miña cabeza. Vai reemplazar o payaso da tele nos meus pesadelos. Lembrade o Ancelote roto, que se pasara cun ollo colgando no Belén todo Nadal? Iso sí que daba medo, que tiñamos 10 anos. Xuro vos que pensaba que ia vir cos reis a deixar os agasallos. Estaba cagado. Lembro. Que ademais abrían a porta de entrada e o ollo como que abaneaba. Sí, pero nada como daquela vez na que... Queredes que vos conte unha historia perturbadora? Real e perturbadora? Acontecido entre estes mesmos muros? Pois non. Estupendo. Pois isto me leva a un dos milleiros de veces que tiven que estar agardando na porta do despacho do director. O tempo nese corredoiro pasa lento, e un non pode evitar pasear a vista por eses elementos que aínda o fan máis arrepiante. En concreto, fixen a miña atención nas orlas. Sí, nos 90 os alumnos usaban perilla, terrible, fin da historia. Non, en serio. Esta historia non va de vello facial ni lentes de cu de vaso. De entre todas as orlas, que sempre pensei que me recordaran como a Ouija, si cheas de letras e tal, había unha que chamaba máis a miña atención. Tiña unha foto distintas demais, como se apegaras ali sen xeito. Cun alumno vestido diferente, cun fondo diferente. Parecía como unha foto caseira recortada. Isto fíxome pensar en se igual o rapaz morrera antes da promoción, ou desaparecera ou algo así, porque unha chapuza dese calibre pendurada na parede de dirección non tiña sentido ningún. Entón, lle preguntei ao meu pai, que xa andaba polo colexio daquela, aínda que na preescolar, mais díxome que nin idea, pero que lle podía preguntar ao sucurmán Amador. E cando fomos velo no seu 60 aniversario, pregunteille polo morto da orla. Entón, que che dixo? O coñecía? Pensei que non vos interesaba. Cantas frases os faltan? Está ben, se insistides. Pois o tal Manuel Martínez, que ese era o seu nome, era un alumno de 10, cun expediente sembrado de matrículas, en ciencias, letras, artes, matemáticas. Era o perfecto renacentista. O sea, un mamón. Shhh, cala. A súa excelencia académica construíase a cada paso, a cada curso, con cada tarefa asinada pola súa man. Contan que os seus pais o meteron no colexio tendo negociada a posibilidade de que combinara os estudos coa práctica diaria no magnífico órgano da nosa igrexa. Parece ser que mesmo antes do acceso ao bacharelato xa tiña o grau profesional de organista por libre, tras examinarse no Conservatorio de Santiago de Compostela, onde recitara, por certo, o posto de mestre organista da catedral. Mais a verdadeira paixón que alimentaba curso tras curso era en realidade a arquitectura. Vamos, que de ligar pouco. Pois mira quen foi falar. Manuel era capaz de coñecer como ninguén as leis constructivas, de sentir e trazar os equilibrios da pedra, de debuxar na súa mente formas imposibles que nin o barroco podía soñar. Elas debuxaba a unha na súa imaginación, ata darlles entidade. Un terreo que se cadra un chisco obsesivo, pantanoso. Eses templos construídos en notas musicais estaban condeados ao descalabro, como un castelo de naipes elevados ao ceo. E algo case sin importancia, insignificante, botouno todo por terra. A obsesión fixo que un día calquera, así de súpeto, non soportara a desviación da igrexa dos dominicos. Esa desviación de, non sei, uns 13 grados. De feito, case 14. Esa desviación de 14 grados en dirección nor-noreste era un atentado contra a armonía das súas liñas
E ese erro terrible, ese atentado arquitectónico perpetrado no 18, foi o detonante que fixo voar os seus cementos. Ao parecer, Manuel sofría un colapso, en forma de agorafobia, sumado a un delirio permanente. Aseguraba que só el podía manter o equilibrio perfecto daquela torre, quedando intramuros para sempre. E, tras sosegarse, ingresou primeiro como organista e tempo máis tarde como fraile. Pero morreu ou non morreu? E que ten iso que ver co da foto? Pois din que a foto non a puido sacar porque o ingresaron en conxo. E o meu tío, pois, non tiña ni idea. Mais sabe que aos aniversarios de promoción nunca apareceu. Igual está demasiado ocupado sostendo coa mente a desviación da torre. Jo, pois a min pareceme unha historia preciosa. Sen sangre nin espectros, pero en fin. Sangue vai a ver como non rematemos as frases. Ostras, pois sí que está torcida. Pois sí, hai un claro risco de derrumbe. Deberían cancelar as clases. Si, xa gostarías. Acabo de ver alguén na torre. Xuro, bolo. Mira, Ana, ti perdas o suizo, mais eu non perdo vos. Chao. Espera, que vou.